O presidente da Xunta anunciou, tras a reunión do Consello, a aprobación do proxeto de lei dos orzamentos da comunidade para o 2017. Durante a rolda de prensa do Consello Feijó aseverou que por segundo ano consecutivo Galicia terá uns orzamentos expansivos e deseñados para trasladar a toda a sociedade galega os primeiros beneficios da recuperación económica. Para iso afirmou que van a empregar na súa totalidade o teito de gasto que aprobou o Parlamento, 9.063 millóns de euros afirmou precisando que os presupostos metran deste seito un 2,9% con respeto ao 2016. Así mesmo subliñou que se destinarán máis recursos ao gasto produtivo xa que a responsabilidade financiaira está a permitir ter menos custo no gasto da débeda pública, ao que engadiu que as arcas públicas galegas paracarán en 2017 un 13% menos de xuros que neste exercicio, o que supón que entre anos a comunidade reduciu nun terzo os recursos destinados a este fin, cunha forro total de 120 millóns de euros despois dun contexto cuns ingresos moi reducidos, no que se fixo todo o posible para que a sanidade, a educación e os servizos sociais públicos seguísen ofrecendo a máxima calidade, non só para os, senón tamén para as seracións vindeiras, afirmou o presidente. En 2017 íbamos a incrementar o gasto social por riba dos 200 millóns de euros. 100 millóns de euros máis para a sanidade, 64 millóns de euros máis para a educación e 25 millóns de euros máis para a política social. Por tanto, a pesar de que o presuposto se incrementa en 259 millóns de euros, seguimos incrementando o gasto en servicios públicos e mantendo 80% do noso gasto en políticas sociais, políticas de servicios públicos, políticas sanitarias e educativas. Oito décadas de cada 10 euros do orzamento seguirá sendo gasto social. Na rolda de prensa, Feijó confirmou que nos orzamentos do 2017 seguirá sendo prioritaria a promoción do emprego de calidade, co objetivo de que Galicia cree no vindeiro ano 20.000 novos postos de traballo. Para iso, a Consellería de Economía, Emprego e Industria crecerá porcentualmente máis do dobre que os orzamentos. Con presalientar que Galicia se seguirá posicionando tamén como a comunidade autónoma máis investidora. Arredor de 1.500 millóns de euros irán destinados a investimento. 54 millóns de euros máis que este ano 2015, medrando un 4% por riba da media do orzamento. Oxe damos o visto prace definitivamente o noso compromiso. O compromiso que asumimos cando eh, os galegos e as galegas nos deron a súa confianza para reiniciar unha nova legislatura. Presentamos os nosos presupostos ás 24 horas, exactamente 12 horas despois de finalizar o consello de política fiscal e financeira. Son os presupostos expansivos, sí, porque crece o gasto. Son os presupostos razoables, porque priman as áreas para incrementar o investimento e o emprego. Son os presupostos responsables, porque parten de un cumplimento estricto do déficit público, porque parten de unha baixada en términos de PIB da débeda pública e porque supón unha disminución dos xuros que os galegos temos que seguir pagando pola débeda pública que incurrimos durante as pasadas legislaturas. Por tanto, con estas contas, queremos que Galicia vai seguir prosperando. Queremos que o crecemento da nosa economía vai ser un crecemento ordenado, un crecemento sólido e un crecemento sustentable. Galicia non vai a crecer a costa dos impostos dos galegos, a Xunta de Galicia non vai a subir os impostos, e, por lo tanto, eh, vai no facer reducindo na cesta de impostos autonómicos, eh, reducindo a carga impositiva dos ciudadanos, non crecerá a costa de arriscar o estado de benestar, o contrario, vai a crecer garantindo o estado de benestar, non crecerá a costa de endevedar as xeracións futuras, o contrario, vamos a baixar a debeda pública en termos de produto Intero bruto, e non crecerá penso, pensando só nos resultados que vamos a ter mañá, senón que, no que o que nos interesa son os resultados que vamos a ter a longo prazo. Por último, o titular do Executivo Galego asegurou que en 2017 Galicia poderá incrementar a súa capacidade de gasto e, paralelamente, consolidar as baixas das de impostos. Deste seito, estímase que a finais do 2016 68.000 galegos se terán beneficiado de eliminación do Imposto de Sucesións ou do Programa de Impostos Cero no Rural.